Abegondo. Estou hoxe aquí para falarvos un pouquiño do Grupo Operativo Forescelta. Antes de nada, agradecer á organización o convite para poder facervos esta presentación do noso proxecto. Gustaríame comenzar facendo unha pequena referencia ao que é o centro do que eu veño, o CIAM, que é o Centro de Investigacións Agrarias de Abegondo. É un centro dependente da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, a súa vez dependente da Consellería de Medio Rural, e que ten como funcións, pois, así de maneira teórica, pois, realizar investigacións aplicadas e básicas orientadas nas liñas de investigación preferentes dos programas de recursos e tecnoloxías agroalimentarias. Así queda un pouco abstracto, pero se vemos as liñas de investigación que se ten levado no centro dende hai casi un século, pois os traballos orientanse hacia modelos agrogandeiros fundamentados no aproveitamento dos recursos propios das explotacións. Falamos de modelos de produción láctea baseados en forraxes propias, conservación de recursos fitoxenéticos e zooxenéticos. Temos unha enorme colección de sementes de gramíneas, de leguminosas, de millo, de hortalizas, unha enorme cantidade de reservas fitoxenéticas. O centro é un centro de referencia a nivel europeo no que se refire á produción de forraxes para a gandería. E gracias principalmente á finca que conta o Centro de Investigacións ali en Abegondo, no concello de Abegondo da Coruña, unha finca con 310 hectáreas na que se cultivan todos os cultivos e todas as forraxes para a explotación experimental que hai tamén no propio centro, unha de vacún de leite e tamén de vacún de carne. Ademais do núcleo de Abegondo, digamos, o Centro de Investigacións conta con 3 estacións experimentais, unha no Marco da Curra, que é a estación de alta montaña polas peculiaridades da finca de montaña, na que hai rabaños de cabalo galego e outras razas. Hai tamén rabaños de cabras, de ovellas e de vacas rubias. Outra estación experimental está na Pobra de Brollón, tamén cun rabaño de vacún de carne, e que se orienta máis hacia a produción ecolóxica de forraxes e demais cultivos, tendo en conta as peculiaridades da Pobra de Brollón, un clima peculiar dentro do que é o clima galego. E finalmente, a terceira estación é a estación de Salceda de Caselas, máis orientada hacia a horticultura. Pois ben, este centro, desde xullo de 2021, cando me incorporo a él, estamos tratando de arrincar unha nova liña de investigación con monogástricos e aves. Pois actualmente temos en marcha 3 proxectos, principalmente con porco celta, un do que vos veño a falar hoxe, dun grupo operativo supraautonómico, un proxecto LIFE que está arrincando ahora mismo, e un terceiro proxecto de selección xenética tamén en porco celta. E ademais, temos outros proxectos en mente para os próximos anos. Ben, pasamos xa ao que nos trae aquí, que é Forescelta. Pois Forescelta é un grupo supraautonómico, como o seu propio nome indica, pois engloba a 2 autonomías, Galicia e Asturias neste caso. Un grupo operativo pois non é máis que un consorcio de entidades que impulsa a Asociación Europea para a Innovación, e que no ano 2018 pois se conformou este grupo Forescelta. E ademais, pois a finalidade dese grupo operativo, dese consorcio, é pois levar a cabo proxectos. En este caso, no 2020, na convocatoria do ano 2020, concedeuse a Forescelta o proxecto de gestión de precisión en extensivo de ganado porcino del tronco celta en bosques caducifolios iberoatlánticos.
por un importe de máis de 500.000 euros, cunha financiación ao 75% da Unión Europea, como en este tipo de proxectos. Falamos dun consorcio de entidades que, pois, estas son as que participan, dende entidades que engloban as dúas comunidades autónomas, como Intereo, que é unha asociación de municipios na beira do río Eo. Pois temos tamén o SERIDA, Centro de Investigacións en Asturias, equivalente ao que sería o CIAN aquí en Galicia, a Asociación de Criadores de Gochos do Celta, as Forocas, unha agrupación de produtores forestais no occidente de Asturias, a Axencia Galega de Calidade Alimentaria, na que se engloba o CIAN e o Centro de Investigacións de Lourizán. Despois temos tamén o Centro Tecnolóxico da Carne, a Asociación de Criadores de Porco Celta, a Soporcel, o Monte Veciñal de Mancomún de Carballo, no Concello de Friol. E despois tamén a Universidade de Oviedo, como subcontrata, realiza certas labores no ámbito contable, no que vai a ser o desenvolvemento do proxecto. Ademais, outras 4 entidades como colaboradoras, a Diputación de Lugo, a Consellería de Medio Rural do Goberno de Asturias, a Limerca e un consorcio de hostelería e turismo en Asturias. O proxecto nace como a partir dun diagnóstico dos problemas e das oportunidades que se atoparon no noroeste da península, en Galicia e en Asturias. Por un lado, o despoboamento que comentaba en charlas anteriores Marcos. Por outro lado, o problema da desaparición de razas autóctonas que, como material xenético a conservar, sí que se teñen feito moitos traballos nos últimos anos, pero sigue sendo todavía unha ameaza que está aí. Despois, masas frondosas infrautilizadas. Falamos de masas de carballos, de castiñeiros, de outras frondosas propias do noroeste peninsular, que están moitas veces infrautilizadas, abandonadas e que non aportan máis aló de madeira para a calefacción das vivendas e pouco máis. Entonces, creemos que esas masas poden ter outro uso complementario que poidan aportar valor á renda agraria. Tamén a problemática cos incendios forestales, por a falta de xestión da biomasa nas masas arbóreas. E finalmente, a escaseza de gandería de porcino en extensivo. Como todos sabredes, a peculiaridade de España a nivel de gandeiro é o sector porcino intensivo, no que somos potencia mundial. Sin embargo, no ámbito extensivo, sí que tamén somos potencia gracias ás producións de ibérico, pero sí que en Galicia non está desenrolado este sector, habendo aí unha grande oportunidade, que é o que nos leva agora. En base a estes problemas, que oportunidades podemos atopar? Por un lado, a rusticidade das razas autóctonas. Todos coñecemos o ben que se adaptan estas razas ao territorio no que se desenvolveron. Esas razas, ademais, xeran produtos de calidade entendendo a calidade nun ámbito moi amplio, digamos, tanto calidade nutricional, organoléptica da carne, como unha calidade máis abstracta, digamos así, de conciencia social, de valor ambiental e demais. En Galicia, en Asturias, existe unha grande disponibilidade de masas de frondosas infrautilizadas, por tanto, o medio témolo aí, como dicía, alimentos de calidade. Despois tamén, sistemas atractivos para a mocidade, moitas veces a incorporación de mozos e mozas, últimamente, cara a sistemas máis extensivos, sistemas máis respetuosos co medio ambiente, están sendo un gran atractivo. E finalmente, o apoio da administración, todos vemos que as políticas dende Europa ata o nivel local están orientadas a
a evitar problemas de desproblemento, de relevo xeracional na gandeiría, producións extensivas e demais. En base a ese diagnóstico, cal é o obxectivo deste proxecto Foresenta? Pois o obxectivo xeral é a implantación e a avaliación dun mecanismo móvil automatizado de alimentación e control animal en bosques caducifolios atlánticos, de castiñeiros, carballos e outras frondosas, para aproveitar as razas do tronco celta. Este mecanismo móvil automatizado de alimentación é este que vos mostro nesta imaxe. Este é un esquema do sistema. Simplemente dispoñemos dun peche perimetral en forma de rectángulo, unha liña de comedeiros central a un lado e a outro, despois unha serie de refuxios para que os animais estén máis a coberto en condicións de meteoroloxía adversa, por suposto bebedeiros tamén, unha manga de manexo, depósito para auga e para penso, e un pequeno módulo para o manexo dos animais, poden ser desparasitacións, pesadas e demais. O importante deste sistema é a porta de acceso a un recinto exterior no que os animales van a poder pastar ou silvopastorear nun recinto máis ou menos acotado, que xeralmente son masas frondosas. Este é un pouco o sistema que vos comentaba, o peche perimetral e a liña central de comedeiros. Aquí vémoslo, creo que podemos ver un vídeo de 10 segundos. Os refuxios, vedes os animais nos refuxios, con cama de area. Así que, como vos dicía, peche perimetral, depósito para almacenamento do pienso, con un tubo sin fin que vai a distribuir o pienso automáticamente, sin necesidade de que haxa un operario para pulsar únicamente un botón. Isto está completamente automatizado e non precisa de que o operario este ali continuamente, non? Ademais, o sistema de alimentación conta con esta metodoloxía de reparto controlado de alimento, na que podemos axustar a cantidade de penso que queremos dar aos animais. Aí está un pouco máis en detalle o sistema de alimentación. Por suposto, depósito de auga, en este caso, despois contos máis adiante. Unha liña de bebedeiros tamén, de chupete en este caso, os refuxios que vos comentaba, no que vedes que moitísimos dos animais gustan de estar aí acostados. Vedes unha posición bastante de confort, que comentaban antes os compañeiros. Porta comunicante para comunicar un lado co outro da liña de comedeiros, unha manga de manexo para todas as operacións que haxa que facer cos animais, e a porta de acceso exterior. Por aquí entran e saen os animais diariamente, non? Os animais salen a pastar durante o día e pola noite, un pouco en base a unha sirena que vai a sonar no recinto, os animais asocian o sonido co reparto de alimento e van a ir correndo hacia o sistema para tomar a súa ración de concentrado. Este era un módulo que vos comentaba no que facemos os traballos de desparasitación e todo o manexo que haxa que facer, unha vista máis xeral. O sistema está completamente automatizado e aislado da rede, neste caso, con placas solares e un conxunto de baterías,
que nos permiten eso, ser independentes da rede e poder instalalo prácticamente en calquera lugar. Deste sistema automatizado saímos ao recinto externo, en este caso pois, simplemente pechado con unha malla eléctrica, pois xa acotamos a zona que queremos que os animais traballen. Bueno, e outros, pois, aquí na imaxe da dereita, pois, o que vos comentaba, as baterías de almacenamento de enerxía, automatismos para controlar a distribución de alimentos, a apertura das portas, que tamén é completamente automatizado, bueno, sistemas de grabación e de comunicación por internet. Estes vídeos non vou nos pasar. Vale, en base a este sistema que está patentado pola Asociación de Criadores de Porco Celta, os obxectivos que nos planteamos é instalalo en un par de puntos da xeografía do noroeste peninsular e pretendemos identificar melloras en aspectos productivos empregando este sistema, pois detectar as cantidades idóneas de alimentación, de crecemento e demais, co obxectivo secundario de obter unhas canais máis homoxéneas e de alta calidade. Pois, se somos capaces de controlar automáticamente a cantidade de alimento que lles distribuimos aos animais, pois, bueno, podemos ter un proceso productivo máis controlado, que a intención de obter canais homoxéneas. Despois tamén, lógicamente, este sistema ten un custo económico, pois tamén avaliar a rendibilidade económica do sistema, en base a eso desenvolver un modelo contable específico que poida servir tamén para as outras explotacións do porco celta, pois para ter controlados os seus custes. Unha parte importante do proxecto é a valoración da sostenibilidade ambiental, coñecer como vai afectar o pastoreo do porco celta sobre as masas frondosas e, finalmente, pois, difundir os resultados, lógicamente. Como vos decía, este sistema de alimentación montámoslo en dous puntos, un en Ribeira de Piquín e outro en Vegadeo, en dúas parcelas privadas, unha un monte común e outra unha parcela privada. Inicialmente o proxecto iba a ser con 2 ciclos de cría en cada sistema, pero, bueno, todos somos conscientes dos incrementos de custes que se produciron nos últimos meses, entón houve que readaptar a metodoloxía para chegar a cubrir os custes completos. Entón, imos ter un grupo de animais en cada sistema, con 55 animais, de 40 a 60 kilos de entrada, máis ou menos. En Ribeira de Piquín, animais de porco celta, e en Vegadeo, pois, de gocho estur celta, que é a raza irmán do porco celta. Ambas razas autóctonas en peligro de extinción. En ambos os dous casos, pois, acceso a masas forestais. En Ribeira de Piquín, vémoslo despois máis adiante, pois, unha masa máis constituída por piñeiro e matorral, mentres que no caso de Vegadeo sí que é máis unha masa máis formada por carballo, castiñeiro e demais. Por suposto, suplementado con penso. Imos ter tamén 2 idades de sacrificio para comparar tamén rendimentos, calidades de canal e demais. E sobre estes animais, pois, realizamos controles de peso, de consumos, pois, análisis da flora, do solo, da auga e do impacto que estes animais vai a ter en todos estes aspectos. E, finalmente, o que vos comentaba de, pois, avaliar tamén as características físico-químicas da carne, que ao final é o produto final. Actualmente, en Ribeira de Piquín, están xa os animales aloxados no sistema. Xa realizamos todo, extracción de sangre, desparasitado, castracións pesadas e demais. Tuveron un período de aprendizaxe en vez de soltalos xa en toda a parcela, que non recordo exactamente, pero son en torno a 5 hectáreas, pois primeiro deixóselles un pequeno espazo cerca do sistema para que se acostumbrasen a volver de noite para
para o sistema. Ben vedes o tipo de parcela de vegetación, con piñeiro e matorral, e xa vedes o traballo que xa ten realizado sobre esta parcela. Realizouse tamén unha pasada lida, un bo lida sobre a parcela da Ribeira, para un pouco coñecer a masa arbórea que temos na parcela, non? Vemos estes puntos máis amarillentos son árbores de piñeiro, prácticamente todos, e o verde máis escuro pois é máis matorral. É unha parcela cunha pendente pronunciada. Aí vemos o estado inicial, prácticamente. Vemos que está bastante descoidado o manexo forestal. Despois tamén se tomaron mostras de auga, de solo. Estas canastas que vemos aí son para registrar a cantidade de bellota, de landra e de castaña que se vai a producir. Entón, un pouco temos xa caracterizado toda a situación previa, e agora en base ao pastoreo dos animais iremos coñecendo os resultados finais. Como vos dicía, temos realizado xa pesadas sobre a pesada de entrada dos animais. E a outra parcela, esta que vemos en Vegadeo, está agora mesmo en fase de construcción, de instalación o sistema. Vedes que tamén é unha parcela cunha pendente moi pronunciada, e, por aí xa as árbores que se ven xa son de outras características. Este é como estaba esta semana, se non me equivoco. Que resultados temos a todo de agora? Pois os animais que entraron en Ribeira de Piquín, temos dous grupos diferenciados, temos 52 animais ou 3 baixas, pero temos dous grupos diferenciados, un con en torno a 80 kg de peso e outro grupo cerca dos 50 kg. Estes sacrificaránse en momentos diferentes para ter dúas idades de sacrificio diferentes tamén. E despois, como tamén resultado preliminar, pois temos, en base a estes pesos que obtivemos, pois queríamos comprobar se unha medición do perímetro torácico dos animais, botando simplemente unha cinta métrica en torno ao peito do animal, se nos serviría para predicir o peso do animal. É unha metodoloxía que xa está implementada desde os anos 80 en porcino de capa blanca e en outras razas, vacún e demais. Pero, como centro de investigacións ligado ao territorio galego, unha das súas funcións é trasladar a investigación básica ao noso contexto. Entón, queríamos saber se esas estimacións que xa hai feitas para duro, para landras, para last white e demais, se tamén sirven para o porco celta. Quizá no futuro, se conseguimos axustar a medición, se pode utilizar para outros fins. Vemos que prácticamente a estimación do peso en base ao perímetro torácico eu coido que bastante precisa. Ao final, un gandeiro moi experimentado, simplemente cunha percepción visual, tamén vai a sacar unha estimación moi boa do peso. Pero para alguén que se inicia ou que non ten esa viveza visual, digamos así, simplemente con unha medida do perímetro sabemos unha aproximación do seu peso. Tamén a longitude do tronco podría ser unha boa predición, en este caso é un pouquiño peor. É unha combinación de perímetro e longitude, en base a esta fórmula que temos aquí abaixo, perímetro cuadrado por longitude por 69, tamén a predición é tamén moi boa. Por lo tanto, como conclusión así moi preliminar, sí que
estes sistemas de estimación de peso en base ao perímetro nos poden servir tamén no porco celta. Temos que ajustar un pelín as curvas para minimizar o erro, pero son resultados prometedores. Que esperamos nos próximos meses? O proxecto remata a mediados do 2023. En cuestión de meses sacrificaremos os primeiros animais e poderemos realizar as primeiras análisis de calidade da carne, traballo que se encargará o Centro Tecnolóxico da Carne. Tamén esperamos obter resultados productivos de crecementos, consumos e demais, que en ese caso dende o CIAN será un pouco a nosa función. Os resultados económicos, a rendibilidade do sistema, da cría dos animais e demais, en ese caso a Universidade de Oviedo está se encargando de evaluar todo o que ten a ver con custes e demais. E finalmente, o impacto ambiental do porco celta, do pastoreo do porco e do bocho estur celta será analizado por Lourizán, polo Centro de Investigacións Forestais de Lourizán. Temos realizado numerosas tarefas de difusión e transferencia, como estas propias xornadas, publicacións científico-técnicas que xa hai feitas e que se seguirán facendo, trípticos, manuais e demais, charlas con gandeiros, consumidores e estudantes, temos programadas charlas en centros de formación agraria e demais, e, bueno, todo produtos de merchandising, redes sociais e demais. Podedes seguirnos no Facebook e no YouTube, no que subimos periódicamente contido sobre o avance do proxecto. Pois hasta aquí o que vos quería contar sobre o proxecto. Espero haber sido breve, as horas xa invitan a irse xantar, así que nada, moitas gracias pola vosa atención e estamos disponibles no Centro de Investigacións e nas demais entidades do proxecto para todo o que necesitades. Moitas gracias. Hai alguna pregunta? Somos todos da casa. Muy bien. Roberto, son un poquito de... Hostia, espéralo. No, ya está. Así que sí. Dime. Que edad de sacrificio vades facer? E por qué? Pois a idade de sacrificio, inicialmente queríamos ir hacia os 10 meses, como unha das idades, pero temos que, por tema de tempo do proxecto, que se acaba en, non sei se abril ou por aí, a primeira matanza iremos a facer agora, non sei, un mes ou 2 meses, final de noviembre será a primeira matanza, en torno aos 100 kilos vivos, algo máis, pero por aí andará. Pero tuvemos que reajustala por o período do proxecto, non é a que nos gustaría. E pois o seguinte? A seguinte, pois, hacia finais do proxecto, marzo, abril, por aí andará. Os porcos xa terán un ano ou algo máis? Non, os primeiros, os que están agora, irán os que teñen agora en torno a 50 kilos. Faltan 6 meses, máis ou menos, en torno ao ano e algo. Bueno, non, tanto non. Pero bueno. A idea inicial era ir aos 10-12 meses, pero temos que adiantar un pelín a... Pero para despois estudiar as calidades da carne, non? Sí. Nunha edad e na outra. Sí. A ver se hai diferencias, se non hai. Bueno, tamén sirve un pouco para atopar o momento óptimo de sacrificio, non? Tamén é un punto moi importante. Os animales son todos dunha explotación ou son de varios? No, son en Ribeira de Piquín son de 3 explotacións, creo. Si, son 3. Hai dous, os de 80 kilos son todos dunha,
E os de en torno a 50 kilos creo que veñen de dúas. Son dúas, sí. Pois, dúas. En Vegadeo son de Gocho Astur Celta, que tamén son de varias explotacións. Crees que habrá diferencia de unhas canales a outras por diferentes casas? De unha explotación a outra? Sí. Seguramente sí, simplemente pola xenética que poden traer os animais. Si, aí a... Muchos son máis cortos. Inda que o acabado final sexa común, a xenética está aí. Pois estes días no manexo xa se ve, pois, os dunha casa pois, son bastante máis dóciles, os da outra, pois, a hora de pesalos e tal, pois, son máis inquietos, máis problemáticos. Todo eso ao final é marcado pola xenética da explotación. O tema da xenética é hacia onde vai enfocado o tema. A buscar unha genética punteira ou as genéticas por libre que hai? Eso sería dentro do proxecto que temos tamén de selección xenética. Bueno, por un lado sí que creo que é importante homoxenizar un pouco as canales, tan siquiera pois, que unhas non que unhas non salgan con moito touciño e outras sin touciño, entón, sí que buscar algo homoxéneo, sin perder de vista que estamos cunha raza autóctona na que a variabilidade xenética ten que ser o fundamento. Pero que iso sí que pode condicionar a rentabilidade dunha explotación, ao mellor. Sí, por suposto. Si temos nais que nos traen 4 ou 5 leitos, non é o mesmo que ter nais que nos traigan 10. Ou se son animais moi curtos, moi cortos, moi pequenos, que pues, van ter unha canal con menos rendemento de pezas nobles, pues, tamén vai marcar a rentabilidade. Das camadas, mínimo 8 animais para a camada. Último mínimo. A partir de aí, ao final, o pasto de nai é prácticamente o mesmo nivel de leitos que teña a rentabilidade é o pasto de patos de máis animais. Por eso interesaría Ser unha o genética. tema da genética. Sí, no tema da xenética, Se non será viable, digo. De feito, entre hai animais que son cortos, que chegan a unha certa edad, engrasan todos, non pensan ser alimentados con menos kilos, antes de chegan a casa. Non podes buscar ni uns animais moi grandes ni moi cortos, tens que buscar un término medio. Sí, porque, a ver, ao final o que marca todo é o diñeiro, está claro. Entón non gusta ter unha raza autóctona moi rústica, pero se non é rentable. sí, ao final a raza vai se conservar porque é rentable económicamente. Vale, vou ter un coche na casa. A modo coleccionista, de coleccionismo non vai sobrevivir. Sobrevivirá nun banco de germoplasma, pero a mellor forma de conservala é que sea rendible económicamente. É Comendo por cero. Sin perder de vista, claro, falamos no proxecto de non é no proxecto de selección xenética